Vale, parece que vai ben. Tiven bastantes problemas locos hoxe ca cámara. Esperemos que non me dé máis. Pois vamos a seguir. Cargamos partida. Hostia, 46% xa. Me lo estoy funando. Mantente alerta, non estarás só. Que vida tan dura. 100%. Aí vamos. Vale. Quedáramos aquí xusto diante do da igrexa, non? Estou tan valiente, non? Especialmente. Ou da outra vez acostumbreime ao rollo tan valiente este. Ah, vale. A vela amarela. Antes atopara azul, creo, non? E colocara, creo que fora o último que fixera. Dos mil veintidós. Esto era a guía, ¿no? Laberintos bíblicos de arte. Actualízanse todos os anos. Vale. Adiante esquerda, adiante dereita, un cuadradiño. Adiante dereita e un cuadradiño. 1987. Aquí non debería haber outro mapa. Joder. Está a escoitar ruidos constantemente. Non, por aquí non sei nem nada. Ah, por aquí era. Ah, no. Hostia. Vale. Non me lembraba. 77. Ah, vale. Aquí volvo xusto donde antes. No 87 están os portales. E no 51 é onde teño que ir. ¡Ey! Que lo... Vale. E aquí hai outra vela, ¿no? Vela azul. E isto indícame o laberinto, ¿no? Antes era... Epa. Vale. O amarelo. Adiante, esquerda, adiante. Facilín. E ahora tiña aquí a asesina en serie, ¿no? Bueno, a asesina que se me confesaba. Me falta unha vela. Verde, amarelo, azul. Este era o verde. ¡Ey! ¿Qué tal? Primera vez por aquí. ¿Qué tal? ¿Viste esos gatiños que teño? Mira. Epa. Estou estudando, deixa de estudar. Oh. Michis lindos.
Supoño que son o amarelo e o azul. O color da luz e o color do mar. Este era o azul. Ah, non, este é o verde. O azul era o primeiro, non? Vale. Color da luz é este. Ben, aquí facendo o que podo ca miña vida. Intentando que a deprimición non me mate. Eh, Vale, o túnel azul, acórdome. Era adiante esquerda, adiante dereita, ¿no? Adiante esquerda, adiante dereita. Eso estaríamos. Vela azul. Hostia, vela azul, vela amarela. Faltame unha vela, non? Que medo. Por que non teño un puto chisqueiro como a xente normal? Faltame unha vela, non? É que sei que en calquera... Isto estaba aquí antes. Confundinme de camiño. Vale, volvemos ao principio. Vale, a cor azul ten esta especie de virxe e tal. Vale, a ela teñolle que poñer iso. E ao amarelo teñolle que poñer... Pero a vela... Si, a vela amarela. Teño a vela da luz e a vela do mar. O do libro é luz, o amarelo. Vale, volvemos. Adiante esquerda, adiante dereita. Hostia, que teño aberto... Epa, o WhatsApp. Fuches ti ademais, Elis. Pois dalle saudos da miña parte tamén. Hai tempo que non a vexo xa. Adiante esquerda, adiante dereita. E aquí estamos, non? Non estamos aquí? Sí. Vale, este non o teño. No, era este o da luz. Vela amarela. Ah, escoitouse algo, non? Isto estaba encendido antes. Que puto medo, eh. Vale, aí está o amarelo. E o amarelo como era? Ah, o amarelo foi o que vira antes, non? Sí. Esquerda, adiante, esquerda, adiante.
teréis susto. Adiante. Esquerda. Adiante. Ah, a domar, non? Non entendo ben este puzzle. E hai máis pasadizos. Ah, este é o verde. Verde e vermello. Iso creo que é vermello. Ele está aquí. Mandoume un mensaxe ela. É quen leva o clube de literatura da facultade. E que tal? Que tendes? Bueno, é que me parece raro. Como que clube de lectura? A ver. Aquí non hai nada. Pues debería haber cousas, non? Mm. Vale, daqui sí que teño... É 1987 o que non teño nada. Vale. Fáltame a vela máis o traxecto. Vale, por aquí. Hai algo de luz. Vale. E a igrexa tamén. Vale, salteime un sitio. Madison Hale. Vale, este é asesina en serie. Hey, Kodama, que tal? Grazas pola suscripción. Ah, vale, o verde. Ah, o verde é igual que o... Que outro. Ah, no. O verde... Aquí tamén hai verde. Aquí que hai? Teño que usar algo. Teño que usar algo aquí. Unha Biblia. E aquí, adiante... Non. Adiante, dereita, atrás. Hai velas? E aquí, este cale. Joder, é azul ou violeta ou morado ou algo? Azul. Si, é igual. Non, son os mesmos. Confesionario. Vale. Donde teño as portas pechadas. Vale, azul, amarelo. As portas pechadas e a torre da campa. E aquí supoño que estará pechada tamén. Ah, no, está aberta.
Sí, isto non cambiou. Ah, cambiou. Cambiaron a figura. E a do mar? Ah, o vermello. Vale. O vermello o petilín de Jesús. E o verde. O verde son os anxos. Hostia, pois no Culturgal xusto cumpro o ano. É o meu aniversario. Epa. Non, é todo o mesmo. A da campa. O que me fai falta son as putas velas que non atopo por ningún sitio. E non hai nada. Só o pastiche. Non hai nada. No. Ah, só teño que interactuar con ela. Ah, isto non estaba antes. A vermella. Joder, tío, os putos ruidos. Vermello era Jesucristo e verde son os anxos. Vale. Joder, putos ruidos constantemente. Fáltame a verde. De feito, atopei o laberinto verde. Mm. Isto que core... Amarelo. O amarelo era esencial, vamos, xa estaría. Ah, está Valeiro. Fáltame a verde para poñer aí. Ah, por aí está pechado. No, pois eu penso que sí que será igual de intenso o xogo hoxe. Porque, meu Deus. Ah, unha caixa forte. Ah, vale. Ah, non hai nada. Caixa de luna, caixa de sol. Cinta 2. Para almacenar cinta 1. Hostia, pois non o vira. É nada, o azul tamén. Eu supoño que será exactamente igual. Era adiante. Adiante, esquerda, adiante, dereita. Joder, tío. Adiante, Vaime super lento. Cambio. Ah, para este sí que tería as tres. Vale. Vou probar na azul. Por donde se ve? Da de ceas.
Polo menos que invite eu, nada. Imos cos tuppers da casa e nos sentamos todos nun banco. E eu cos auriculares para non ter que aguantarme. Vale. Bueno, esta é a mesma, non? Esta é a porta. E hai luz, non? Por aquí. Entón temos que ir ao 51, non? Joder. Vou coller a da luz. E pois só me faltaría a verde. Que se escoitan portas abrindo, pechándose, ruidos. Ah, aquí tamén se podría usar, non? Ah. Tiña azul aquí posta. Ah, vale, porque na outra non tería o rollo do azul. Vale. É a última vela que teño. E ora á dereita, non? Sí. E aquí teño a última vela. Pásame por andar a deixar as velas por aí. Os anxos é a vela verde. Xesús é a vela vermella. E a vela verde ainda non a teño. Pero tampouco sei si... Joder. Deixo as velas porque me dan a opción de deixalas, non? Ah, isto está pechado. Azul a virxe. Non? Azul a virxe, o amarelo... Os tipos. Estáseme agobiando. Que tal? Parecías bastante descontento con el, non? Co xogo, digo, non co final. A ver. Xesús era o vermello, non? Vela... Esta vela azul. E esta vela amarela, non? Ah, pois xa non ve. Encendeuseme a vela. Ah, e non se me move. Vale. Xa non o podo quitar. Cambiaría algo. Espero que o que cambie non sexa levar un susto. Vea ya, déxame tranquilo un momento. Ah, faltame a vela verde aínda. Ah, no, sí, a vela verde. ¡Ah! ¡Hostia! Me cago en Dios, tío. Viste de la non? É a vela verde. Joder, xa empezamos.
Pouco de respeto. Ti biches o que acaba de pasar? Joder, tío. Vela vermella. Esta que vela era? Ele está aquí. Acaban de dar un trofeo que ponía él está aquí. Vela azul, vela verde. Esa mensaxe claro, sí, é o que asesinou a muller que se está joder, é que me estou tripeando. A muller que está no confesionario é o seu marido. Terei que sacarlle unha foto ou algo así. Ahora estou preparado, mamá huevo. Vale, verde e azul. Debería estar, ¿no? No, no, no. Azul era. No, estou morto outra vez. Ele está aquí. É o que pon aquí. Que teño que buscar outro camiño. Meu Deus. É que eu Joder, tío. É que eu escoito respirar. No, xa está aquí. Xa me matou, non? Ai. Bueno, creo que imos polo bo camiño. Vale. Temos tres velas. Temos... igual non era nese plano da realidade. Vale.
terei que ir ao outro ano. Agora aquí só... Non? Croce. Eu falando. Vamos a 1987. Vale. Temos o amarelo e o azul só. Vamos ao azul. Ah, vela azul, vermella e verde. Entón temos que ter a Xesús, aos anxos e... Cal era azul? É a Virxe. Eu pensei que era... Pensei que ia chegar antes. Vale, Xesús, sí que o temos. A Virxe... No, este é o da luz. Ese é o amarelo. Ostra, estás a tope, Deixa de estudar, xa che dixen antes, Elisa. Escoito sons. Vale, temos azul, temos vermello e temos verde, vale. Verde, azul e vermello. No? No? Pero si estou poñendo ben. Ai, vamos buscar. A ver, como vai. Ta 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 ta. Estou mirando unha guía que me explique que me está pasando porque non entendo. Fixen o que é lóxicamente o rollo que poñer as velas na orde nos poucos sitios que me deixan. Mm.
Ah, vale. Non, non teño que poñer as tres velas, senón que a vela da cor que é teño ya que poñer na... A vela da cor que é teño yo que poñer na imaxe que é desa. Vamos, que por exemplo, aquí xa temos a amarela aquí, entón xa non teño que volver ao amarelo. Entón, aquí sí que había para poñer azul, non? Penso. Entón só teño que poñer o azul. Penso, vamos, que non sei. Se non é así, teño que mirar outra vez. Tampouco quero mirar ben como se soluciona todo, pero ao ser en stream e así, sí que prefiro ver polo menos unha pauta e non tervos aí mortos do noxo vendo como ando as voltas. Entón, a raíña hai que poñer isto azul, non? E xa está, vale. Vale. Entón, só quedan dúas máis. Cago en Dios. Vin mil veces por aquí e mil veces me perdo. Xa está. Ah, vale, podo ir. Ao vermello debería haber unha de Xesús. Vermello daba unha volta rara sobre si mesmo, non? Creo que é o único panfleto que non atopei, non? Vale, vermello tamén. Vale. Apagaronse as luces, non? E xa levo 2 minutos en sustos. Vale. E agora o verde son... Verde eran os anxos. Vale. Ai, mamá de mía. Vale. Verde neutra liña temporal, non? Vale, bastante sensialiño o verde. O malo que na outra liña temporal me está atacando o Hans ese. Que non sei é porque me ataca. Quero dicir, a bella non me ataca. A bella parece que me guía. E aquí pensei que o Hans ese me estaba guiando. Pero no. Me mató. Vale. Aquí un segundillo que quedéis en chat. Vale, xa está. Deixaría de estudar se me fixeras ti o exame de pragmática, por favor, Que che dá pragmática? A min dábame Elisa. Vale, hai que correr. Ah, ti tamén. Era a única asignatura que me deu ela, vamos. En galego nós tiñamos galego 1 e galego 2, que ela se que daba clase aí. Vale, aquí os anxos. Esa debería estar, non? Vale, a campa.
Joder, tío. Joder. Está moi preto de mí. Os da Mariño. Hostia. Mimá, Mariño, Duber, Cidrás. Que querían espantar a xente. Como? Pero si está todo ben. Terei que volver a... Meu Deus. A chave confesionario. Vale. Então temos que volver outra vez no tempo. Pois a min dame Maruxa e Elisa. E xa está, penso. Ah, Galego 1, sí, Galego 1 sei que da Maruxa e Elisa. Galego 2... Quen? Ah, unha que xa se xubilou. Xa cando eu estaba na carreira. Isto que é? Cago en Dios, tío. Trae que poñelo aquí. Que ven algo.
Non, para coller, non se veu. Ou igual o confundí con iso. Ah, un aporto, non había. Me cago en Dios. Empezamos. As fotos da que? María de la Granja. Non sei se sigue, pero todos lle chamaban Maruxa. Non podo interactuar con eles. No. É dar media volta é opción. Catuxa, non hai invoques. Que igual non saca os cartos dos petos para pagar licor café cutre. Están as dúas pechadas. Pero sacarei foto esta. Faz ben, de ser o licor que máis sobrevalorado de que coñezo. Non me fagas andar ás voltas, meu. Vale, non hai porta. Joder, tío. Ainda non podo usar nada, non? ¿Dónde puedo usar un puto cráneo este? Me cago en Dios, tío. Ah, mira a pista. Engadir ou quitar. Eu volví un método para... Mira. É que no último stream... Joder. Si non funcionaba o teléfono. Ou polo baño porque penso que non me vou a topar nada por aí. Aí está a estatua, tío. Xa non está, me cago en Dios. 7.
Bueno, daqui atopar xa unha chave, non? Atopar a chave de arriba. Estás no hospital, é iso? Si, agora estou gravando os vídeos e subireinos a YouTube. Xa gravei os do Scorn e máis gravei este último que fixen. Ah, vale. Onde pode ir a puta cabeza esa? Cráneo de Madison. Que aquí hai cousas que ainda non podo... O dos reloxos. Pasando fame. Ti, no momento que deixes de... de pensar no teu bandullo. Hostia puta, tío. Está... a estatua aquí. Nada, dos soles. Joder, tío. Joder. Non me acostumbro, eh. Esa non está. Ah, Shaolin, non? Que se ia poñendo pocha. Estos son os medicamentos, non? O dos ollos. Está pechado. Isto era outro medicamento, non? Sí. Para as cataratas. Escámame que este pechado isto. Vamos. E dos reloxos tampouco lle atopo sentido. Bater nada. Que raro que non está aí esta. Isto non abre. Estática só.
Non sei xa que facer, non sei por onde ir. Está pechado, non? Aí está a estatua. Facía tempo xa que non había cucarachas. Hostia. Hai un montón de cucarachas. Ei. Chave sótano. O sótano, pero pola porta que acabo de ir xa fora. Bueno, sacarelle unha foto e pasara, por eso lle saquei unha agora a ver se podía volver ao mundo ese. A veces volveme super loco o rollo este. Chave sótano. Como? Unha barra? A barra? Que? Que? Estás abrindo cousas? Non sei que está pasando. Vale, estáse pechando. Escoito algo. A caixa. Podo... Non entendo. Vale. Con eso podo arrancar os tablóns, non? Do chan. Non vexo nada. Estás susurrando. Bueno, susurrando, facendo como un estertor.
Non sei se o fixen ben. Cucarachas? Hostia, atopei, no deronme un logro. Aí teño a garganta seca, me cago en Dios. Esto cambiou, ¿eh? ¿No? Vale. ¿Puedo usarlo aquí? No, pero puedo usarlo aquí. Vale. Tamén hai un ano fallado. Joder, outra vez. Por coller o anel? Unha silla. Ah, vale. A silla donde hai a portiña. Pero antes quero ir aquí que había tamén un rollo para o madeiro. Será donde estaba a soga, ¿no? Aquí está. Meu Deus. Bueno, boa noite, Kodama. Que tal, Sislax? Xa che sangraron as estatuas? No, non me sangraron. Espero que non me sangren porque é tremendo spoiler, vamos. Eh, vale, hace. Xuño do 72. Era o 72, a ver se hai unha Supostamente está no 2022, non? Polo menos na no graffiti poña iso. Non deberías haberlo escoitado, que? Joder, non sei se me estou pasando de... Vale, podo deixar obxetos aí encima. Unha chave.
Hostia. Dime, dime a volta para atrás todo cagado pensando que iba a haber algo aí. Pois é que non debía escoitalo. Me cago en Dios que me manda a min. Vale. Chave. Un libro. Eh, Intercambio de corpos. Ah, o corpo. 7 sacrificios. Ah, vale, para facer o corpo. Ciencias humanas. Ve aquí a calavera. A luz nos protexe. Vale, podo entrar e sair. Joder, tío. Vale, un cráneo. Corpo. Un obxeto sentimental. 7 sacrificios. Será o da... O das caixas? Terán osos dentro. Ou algo así. A miña só ten fotos, penso, non? Eu vou deixar a cinta, non? Ai, meu Deus, socorro. Un segundinho. Epa. Xa che faltará pouco para pasalo, non? Pois nin idea. Cando empecé o xogo hoxe, xoguei no só outro día no stream, pero poñame que xa ia polo case 50%, vamos. Avancei un bo anaco, penso, pero non sei canto. O que non sei é se ten varios finais ou como vai. El de bodas. Vale, sí que iban. Bueno, o que non sei é se está a orde. Vale, sí que están sangrando. Penso que debería abrirla primeiro. Podo abrirla? Necesitarei algo. É o anel, non? Sí. Porque sai aquí como un círculo raro. E os corpos supoño que serei eu máis o da fantasma ou algo así. Bueno, o da fantasma ou da bella. Bueno. Mm, No, vale. Vale, primeiro non, segundo si, non. Sí, vale. Primeiro non, segundo si, non, sí, non. Primeiro non, segundo si, non, sí, non. Primeiro non, segundo si, non.
E pasou algo? Primeiro... A ver... Primeiro sí, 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 sí. Vale, sí, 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 non, sí, sí. Aquí terei que poñer a caixinha, non? Sí. A ver que sae de aí dentro. Fotos dos seus asesinatos. 1, 2, 3, 4, sí. Bueno, pero a mí faltame unha foto do meu pai, penso. Só había unha da miña nai e da miña irmá. Das miñas, vamos. Sanguento, un trofeo. Xa pedín as vans, que guai. É unha soga. Faltame algo. O cráneo, as cinzas, non? Cinzas humanas. Non teño... Catro díxitos. Ei, 103. Bueno, xa valirei o inventario, carallo. 103. Ai. 100 no escuchar. 103. Diviértanse con nos. Hostia. Matáchelas a todas. Joder, cada vez estou peor, Cornos. Cornos? Como que cornos? Na casa. A estatua non tiña cornos. Cago en Dios. É verdade que non hai espellos.
Ah, hostia, as cucarachas son a clave. Un 3. Un 3 são uns cornos. Meu Deus. Meu Deus. Linterna luz vermelha. Luz vermelha. Joder, cada vez caminha peor. Hostia, tío, qué puto susto. Aquí puedo... No, aquí como sempre. Que as caixas fortes... Un 3 en algunha. Non tiña sentido que fora tan fácil. Bueno, luz vermella, toda oscuridade. Volveuse a abrir. Cerrei e volveuse a abrir. Isto é o que apanhei a mentireira. E aquí non hai nada. Está pechado. Ah, sí. Cando que... Ai, cando pasan cousas cerca de algunha sala ou así, adoita... Ai, adoita ser o foco. Ah, non, xa está. Bueno, cando chegara a esta casa non había luz. Non sei se eran vermellas. Pero, bueno, a luz vermella era aquela. Que tiven que vir a oscuras ata aquí para encender as luces. Vale. Vale.
Que coño? Estás repetindo, ¿no? Hostia, foi ela mesma suicidouse. Este ten números, non? Un, dous, tres, catro. Cantos pisos ten isto? Un, dous, tres, catro, cinco. Robert Hale, 1987. É o único escondido que hai, non? E agora pon un 4 aquí. Vale, un 3. Ah, é como... Vale, vale. Teño que escoitar o que me din. Vale, a primeira víctima foi seu pai. Vale. Entón, seu pai... Ah, 75 anos, no? No. No. Christian Smith. No, este son eu, non? Que ainda estou... Bueno, non, chámame Luca. 75, nada. Esos son 55, non? Vale. Piso 4. Pero odio mesmo, non? Fixeno mal.
Vale. Pensei que aquilo me cambiaba de piso, pero non. Vale, teño que ir axustando. Vale, segunda víctima a súa nai. 71 anos. Era, eu escoitei o timbre, non? Non sei se... 27 anos. Non, isto non é. 27 anos. Teño martelo, non? Sí. Vale, algo loxo. Sí, este. ¿No? Ten 27, non? En 13 partes. Muller de 35 anos. Mil non pon. Ashley Smith, 2001. Non sei se será ese porque me puxo ese efecto de son. Isto non pon a segunda data. 20, 35 anos, 87 sería. Vale, dous. Dous. Pois vamos a... Por si é o código xusto de... Por si xusto é o código que necesito. Ai, Deus. Isto non está apagado, eh? O cuarto é o 2. Vou apuntar no WhatsApp. Vale. 4
Bueno, anotar. Aquí. Vale. 4-1. 4-1. 4-2. Teño que ir ao 5. 4-1, 4-2. 4-1, 4-2. Falta o 5. Ese é o último. 4-1, 4-2. Ti? Son a súa quinta víctima? Un espello? Non podo ver. Ah, é a silla. Ah, suicideime naquela silla. Pois non. Pois non. Pois non sei como irá. Pois non. E aquí supoño que tampouco hai números, non? Ah, non, só se ve o que hai no reflexo. Hai algo polo chan. E con isto non podo interactuar. Con isto tampouco xa. Me miro por última vez. Pois non, baixarei.
Vou tomar unha máis preto do espello. Tres e media, que dei. E agora? Non sei se estaba previsto que tiña que baixar ou algo así. Non se ve nada. É que me escama que este aí. Pode que simplemente sexa unha pista de que me suicidei ou que me vou suicidar. Pois nada. Non sei, dá máis rollo este sitio. Pois baixamos e seguimos. Joder, tío. Joder. Vai a dar a mal, eh. Estará. Ah, está aventado. Vale. Creo que encendelo non é xa. Pero así non vexo nada. Non creo que sexa, non. 4. Outro 4. 4, 1, 4, 2. Non. Ai, Deus.
O se non é para aquí, para donde será? No, aquí tampoco. Me cago en Dios. Esto dame un mal rollo siempre que ver. No, pero si ni siquiera puedo verlo, vamos. Creo que me deixei algo ala. Seguro que fixen mal algún dos pasos. Epa. Vale. So, Tilín. A ver si me acuerdo de todos. Arana. Brittany. Judith Hale. Ah, claro, como a mí, ¿no? Vale, moveuse. Vale, Yu é o quinto, ¿no? Ai. Xa sabía que me quedara algo raro atrás, vamos. Joder, tío. Como non a vin de primeiras, pensei que non estaba. Vale, vale. E agora supoño que... Vale. Unha chave? Chave do reloxo. Ah, será do cuarto do reloxo que hai... Non hai nada, non? No. E aquí non apareceu nada, non. Isto que é un número? Un número 1? E agora deixarame encender as luces ou terei que ir todo o tempo con as luces apagadas?
mi puta madre, tío. Vale, está o cuarto de reloj. A ver si puedo encender las luces, por lo menos. Vale, sí. Vale, a las 12:25, ¿no? Está pechado. Pues nada. Necesitaré outro obxeto para poder abrir eso. No. Ah, é o mesmo que isto, non? Ai, mamá. Vale, tamén para abrir iso. Necesito un obxeto para abrir un montón de cousas. Rollo unhas cizallas ou algo así. Mm. Isto porque está pechado agora. Pensei que igual se me fora a olla. Vale, isto deixámolo. É cerrada outra vez. Vale. Joder, tío. Vale, en rollos paranormais é que vou polo bo camiño, penso, non? Vale. Isto é o que lin antes. Aquí hai rollo ferramentas.
Pensei, bueno, igual podo modificar algo do que teño. É raro que ainda siga encendido e que poida seguir cortando cousas. Ah, pois pensei que habría algo que non vira. Ah, mira, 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 mira. Bueno, carallo. A collerme el cousa agora. Joder. Me cago en Dios, tío. Ah, que me queda mal o corpo. Mm, vale. Que pouquiños ven. Non usar. Un peso. Ah, plunis. Cinco esquerda. O libro. Un peso. Ay, me cago en Dios. Joder, tío, joder. Me cago en mi puta vida, tío. Que mesmo sabendo que podría aparecer algo... mamá. É o bloque de cemento para... Para que eu podo necesitar. Vale. 3 esquerda, 12 dereita e 5 esquerda, non? 3, 12, 5. Cago en Dios.
A ver si son alguno de estos. Joder. É que isto en algún momento vai ser unha persoa. Mm. Ou ao revés. Mm. Vale. 3 esquerda, 12 dereita e 5 esquerda, ¿no? 3 esquerda, 12 dereita e 5. Ah. 3 esquerda, 12 dereita e 5. Ahora al revés. 3 esquerda, 12 dereita e 5. Joder. No hay ninguna de estas caixas. Eh, 3 esquerda. A ver. 2, 3, 12 dereita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 5. 1, 2, 3, 4, 5. Rollo de reloj. Pero si hay como 20 millones de sitios de relojes. Ay, Dios. Sí, estou tan orgulloso de ver ao home que te convertiches, tan feliz de haber disfrutado profundamente de do que me diches. Non está enferma. Hostia. O libro. Teño... Non permite... Hostia. O libro que... Vale, o que intenta escapar dali é o libro. A ver. 1, 2, 3... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5. Vale, no. Só funciona na outra. Este reloxo, 9:30. Tengo que buscar un reloxo que sei que me vou encontrar o chamuco fixo. Teño claro. Joder. Na cociña hai un montón de reloxos. Teño medo a morderme a lingua mentras falo.
decía que había un montón de relojes. Vale. Marcas 9:30, ¿no? Examinar. Ah, vale, se poño un, libero outro. Estas son as 3 e pico, non? Vale. E se o deixo? Vale, libero outro, non? A que hora tiña que... Está pechado. Vale, hai unha porta. Cinco e 10. 12:20. Entón non sei que estou buscando, vamos. Vou mirar o cuaderno. Vale. 12:25. Este cal era? 12:25, hostia. É onde eu teño que poñer? Ai. No de cuco, no vermello de todo. Ai, mamá. Que susto me mete sempre esa puta mierda, tío. No. Pero sí. Joder, tío.
tengo que seguir algún orden. Ai meu Deus, non son horas para pensar, eh. Vale, vamos ver se se repite algo. Se non, vou ter que empezar a anotar todas as horas. Vale. 1:30. 9:30. 8:20. 5:10. É que o rollo dos reloxos levo vendo todo o tempo. Vale, hai varios a media. Joder, tío. Pero en todos los putos lados. Aquí veo un reloj. ¿Qué hora? Las 11. ¡Hey! ¿Qué tal, Blume? Muchísimas gracias por los bits. ¿Qué tal? Ah, estoy... Madre mía. Socorro. Ah, puto juego. Ay, vale. Nada. ¿Qué tal? ¿Qué tal los Overwatchitos? Que te espío y te veo jugar. Vale, aquí. Mm. Esto menos cuarto. Cada reloj es diferente. Me cago en Dios. Venga. Venga. Ritongue. A ver. Epa. Aquí no. Vale, este. A ver. 4:20. Mm, sí, 4:20. Mamma mía. ¿Cómo está Ritonga? Bien, bueno. Está estudiando ciencia... No, ciencias políticas no. Algo parecido, vamos. A ciencias políticas. Y nada, reventada de la espalda. Está pendiente de que... A ver si la operan o no. Nació deforme la pobre. Me llevé yo todo lo bueno de la familia. ¿Quién lo diría? Eh, sí, muy chungas.
¡Joder! Sí, sí. Pero se le sale la rodilla, la cadera. No sé. Estuvo como encamada meses el año pasado y todo. No sé. Y vive con el novio en La Coruña. La Coru. Ay, Dios. Sí. Ay, mamá. Socorro. Joder, mamá. No. Ay, Dios. 4:20. Ay. Mm, Pero voy a poner esto en pequeño, que se me queda petadísimo. Epa. No sé. Mm, no. Joder, qué tensión constante. Vale. 4:20. 1:30. 9:30. Vale, no. Joder. 12:30. Joder. Oh, mamá. Vas a cerrar. Perdón, vecinos. Perdón, vecinos. Ay, a ver. Vale. Están conectados. Me cago en Dios, tío. Pero
Vale, 4:20. Vamos a empezar por aquí. 12, vale. No. Solo ahí es el reloj, ¿no? Sí. A ver, 12. Ah, no. 5:30. Cinco y pico. Ah, vamos a buscar 4:20. No, no, no. Joder, tío. Ah, puto corazón, Dios. Puto corazón. Oh, vale. ¿Sabes dónde está 4:20? Esta no. Ay, vale. ¿Cal era o das 9:00 e pico? Vale. 1:00 e pico. 1:25. 1:25, 1:30. Ah, no. 12:25. 1:30. Mm, 5. Son todos iguales, ¿no?
5 a 10. Ah, vale. Vale, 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 vale. Vale. Mm, 4:20. Okay, thank you. Epa. ¡Ah! Vale. Creo. ¡Ah! Ah. Vale. 9:30. ¿No? Vale. Vale, entonces. Necesito. Mm, necesito. eh, vale, 4:20. 4:20. 12 menos 5. 11 menos 5. 4:20. 11 menos 5. 6:40. 1, 2, 3. No, sí. Cuarta es esta. Vale. ¡Ahí vamos! Vale. Oh, let's fucking go. ¿Este? Sí. 11:55, bien. 4:20, 7 menos 20.
12.25. Vale. Vale, 4.26. Joder. Vale, sí. 6 menos 20, sí. 6.40. Solo falta 4.20. 4.20 ¿dónde deixei? Mm. Tataratara. Tataratara. Vale. Vale. 7 menos 20. Oh, mamá. Vale. Falta 4.20. Esta. Falta esta. Ah, mamá. No. ¿Dónde tengo 4.20? 4.20. 5 a 10. ¿Dónde metí en 4.20? Aquí no, no, no. Madre mía, tío. Ay, vale. 4.20 si lo tengo encima. Me cago. ¿Cómo? Ah,
Ahora. ¿Qué? ¿No? Faltan ya las manecillas o algo así, este, ¿no? Ah, vale. Tres, seis, nueve, 12, 12, 3, 6, 8, 2, 5. Joder. Mm, Eran 12, 8, 5. Vale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. ¿Qué? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5. ¿No? ¿Dónde hay más caixas fortes? Un,
2. Ah, hay algunas pintadas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. 7, 4, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Hostia, fajo. Johnny. El cuarto de aquí, ¿sí? Rata, coello, peixe e serpe. Vale, uns pesan máis que outros, non? O que menos pesa é este. Vale, o que máis pesa debería ser este, non? E o que menos o rato é a serpe. Entón o seguinte sería o coello. Para salvar ao páxaro. Vale, tiburón debaixo de todo. Serpe debaixo da rata. E a lebre. Vale. Serpe debaixo da rata. E a lebre chimpando. Vale, entón o seguinte é a serpe. Non sei, non sei cal pesará máis. Vale. Fai moito tempo unha criatura era desconocida. Epa. Sempre está só. Dormeu 2 días. Hostia, caranlle os ollos o terceiro día.
que me da luz. A la mano me Johnny. Joder, qué rápido. Bueno, lo voy a dejar por hoy. Ay, que ya es tarde y a las 8 me tengo que levantar y acabo de ver que ya es la 1 y no sé cuánto me queda de juego. Entonces nada, mañana sigo, si Dios quiere y si no también. Y nada, bueno, te dejo el libro a cámara lenta aquí. Ahí. Rodillas azules. Mira, la Blume quejándose de la traducción, por favor. Pues nada, corazones. Pues nada. Aquí me quedo. Ay, vaya día. Pues nada, mañana más y peor como siempre. Deika, Deika, Blume. Un aperto.